Ola, amiguiños. Hoxe imos descubrir quen é Xosé Ballesteros. Xosé Ballesteros é editor, escritor, traductor e especialista en literatura infantil e xuvenil. Tamén investigou moito sobre a historia dos contos clásicos europeos. El mesmo é adaptador de diversos contos tradicionais. Entre as súas obras para público infantil figuran a serie Os Gordibolas, Imaxina Animais ou O Pequeno Coelliño Branco, que foi Premio Nacional de Ilustración 1999 coas ilustracións de Óscar Villán. Todas estas obras están editadas en Calandraca. Por certo, se digo Calandraca, que vos ven á mente? Ah, claro, seguro que todos pensastes nos estupendos álbumes ilustrados que edita, como por exemplo Tío Lobo, Os Sete Cabritos, O Traxe Novo de Rei, Os Tres Osos e moitos máis. Pois dicirvos que Xosé Ballesteros é nada menos que un dos seus fundadores e o seu director editorial, polo que recibiu o Premio Nacional ao Mellor Labor Editorial 2012. E agora, falemos un pouco de Calandraca, que naceu o 2 de abril de 1998, disto xa hai máis de 20 anos, e unha das editoriais de referencia do álbum ilustrado. Nela, atopamos álbumes de creación propia para dar a coñecer o traballo de xoves autores e ilustradores, e tamén outros álbumes que proveñen dos contos tradicionais e populares que todos vos coñecedes. Autores de grandes álbumes da literatura infantil contemporánea, como Ungerer, Janós, Roberto Innocenti, Leo Leoni, Lobel ou Sendak, esperan por todos vos na biblioteca. A editorial tamén convoca dous premios literarios, gracias aos cales puidemos coñecer a interesantes autores e ilustradores: o Premio Compostela de Álbum Ilustrado e o Premio Cidade Orihuela de Poesía Infantil. E tamén, como non, non podemos esquecernos da colección Macaquiños, dirixida a persoas con necesidades educativas especiais. Finalmente, dicirvos que aquí na biblioteca temos a vosa disposición todos os álbumes de Calandraca publicados en galego. Un luxo ao alcance de todos. Cando veñas de novo, pregúntanos por eles. Será un prazer amosarchos. Polo de pronto, poderás disfrutar de algúns deles a través dos audiocontos que intentarán encher de soños e historias os vosos fogares máis alá da distancia que nos separa. Ah, por certo, o día que naceu Calandraca, o 2 de abril, conmemórase o Día do Libro Infantil, en recordo do nacemento de Andersen. Este ano tocou pasalo na casa, como tamén o 23 de abril, o Día do Libro, pero para o ano que ven, prometemos vos que o celebraremos todos xuntos na biblioteca.